de ter 1000 formas distintas. Para min é moi importante galeguizar todo. É dicir, a gaita xa é galega por si mesma, pero creo que é moi importante facer que os instrumentos convencionais, como poden ser a guitarra, mesmo o órgano, o piano, ou que se nos poña por diante, falen en galego. Obviamente isto non é unha gaita, pero pode falar en galego e en todas as linguas. E a gaita tamén pode facelo. Que é a música galega? A música se fai en Galicia. É así. A música galega é a música que facemos en Galicia. Outra cousa é a música tradicional galega, ou esa palabra que a veces é como moi denostada, pero antes o falábamos, pero merece todos os respetos porque é unha ciencia humana que é o folclore, ¿no? Todos, ou penso que todos os músicos, e non solamente os que nos dedicamos ao mundo do folgo, da gaita, todos deberíamos beber de la música tradicional, porque hai unha cantidade de material fantástico. Temos unha riqueza que ainda nin a coñecemos. Sobre todo que non podemos enganar a opinión pública dicíndolle isto que estou facendo con gaita e piano é música tradicional, porque non é. Podes basarte si queres, podes coller a Muiñeira de Lugo, Muiñeira de Ponte Sampaio, Alborán de Ponte Caldelas, e podelle facer unha versión para piano ou acompañala. Entón sí que estás utilizando material do folclore, pero o estás reutilizando ou reciclando, estás facendo xa un produto totalmente novo. Iso xa non é música tradicional tocada como debe ser ao xeito tradicional. Sempre aboguei por deixar as cousas como moi claras, non? No dúo que Ernesto forma con Xesús, a gaita adquire ou máis ben recupera unha dimensión que en certo modo xa tivo, porque os gaiteiros de sempre tocaron nas igrexas. Neste caso a peza é un arranxo para gaita con órgano, por certo da Catedral de Tui é barroco, así que non hai nin ordenadores nin amplificadores, son música maravillosa. Si nos damos conta, unha gaita non é máis que un órgano en miniatura. De feito, hai misas escritas que están recollidas no cancioneiro do Castro San Pedro, tocadas exclusivamente con gaita. A veces o gaiteiro era o organista dunha igrexa que non tiña órgano. A gaita e o órgano que están emparentadísimos, non? Son dos instrumentos, ambos teñen aire guardado e tubos. Hai que traballar con aire e con tubos, nada máis. Bueno, a mí me costa menos que non teño que soprar, nin temperar. Toca sentado. Toco sentado. Eu polo menos, e penso que Ernesto tamén o temos falado, nos consideramos dos auténticos privilexiados de poder facer, cando nos apeteza, un ensayo con un órgano e unha gaita nunha catedral en Galicia. Eu eso creo que poucas personas no mundo poden decir. Que poden disponer deste material e deste local.
estrenose solo unha obra túa de gaita con orquestra, isto non en Buenos Aires. Eso da gaita con orquestra é unha espiña, é unha espiña. Fai anos me conecta por vía mail unha gaiteira, Ana María Espinosa, en Argentina. Ernesto, que nos gusta moito a música túa e todo isto, vou a tocar con unha orquestra, un concerto, me invitaron. Hai algo de gaita e orquestra? E claro, daquela digo, coño, contestación, non, pero faise. Aí a envío, estrenaron, aparte me enviou o programa, e oye, que bonito, ¿no? Este de ver Sinfonía número 2 de Johannes Brahms, Alba de ultramar de Ernesto Campos. Eu, carallo, con que xente me codeo. Despois fixaches outra, compuxaches outra máis longa. Outra máis longa, efectivamente. Para os fogos de... Para os fogos de Bouzas. De Bouzas. Composta está, e grabada está. Pero que non había orquestra. Que non había orquestra. Sempre é agradable, non? Para o autor, que alguén queira tocar. É fantástico. Que ti escribiches. É fantástico. Mira, a última... contabilicei o ano pasado, así, de discos, pues hai como uns 30, non? Con algunha peza miña por aí. Iso é unha gozada. Porque te sintes super honrado, non? De que outra xente que a mí ti non coñeces de nada confíen na túa música para tocarla. Honrado e agradecido. Porque se non fora por a xente que te toca as cousas que ti paires, pues o que estás facendo no papel non valdría para nada. Bueno, pues aquí estamos na Asociación Veciñal Cultural de Cabral, a ver o ensaiño de Moxenas, musical galego, que dirixe Xosé Oliveira. Cabaleiro, boa tarde, como estamos? Muy bien. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Bueno, gracias a todos por estar aquí, a todos e a todas. O que me fascina deste colectivo, ademais de que toque moi ben, é a vitalidade co que o fan, non? Para Ernesto, ver como estes rapaces se preparan para interpretar unha peza súa é unha sensación irrepetible, e non só pola ilusión e pola vitalidade que lle poñen, senón porque neles está o futuro da música galega. Esta é unha formación de músicos, de compañeiros e de amigos que disfrutan tocando sen pudores, sen barreiras. 1, 2, 3, e... O que a fai posiblemente diferente, sin menospreciar as gaitas e a percusión, pois é esa segunda fila, non? De acordeóns, de frautas, de clarinete, violíns, saxos, ata baixo eléctrico e teclado, que eu penso que fan que sone totalmente diferente a outras agrupacións, non? Un grupo do ano 2010, século XXI, iso significa que non somos gaiteiros, pero que tamén somos músicos de máis instrumentos e temos un espírito aberto e ecléctico. E demos coa persoa adecuada, que ademais de un excelente amigo e profesor de gaita, pois é un compositor que sabe unir moi ben a tradición e a contemporaneidade. E as pezas, cando ti as escoitas nese disco ou as escoitas encima dun escenario ou nun auditorio, soan como ti as tiñas na cabeza? A veces sí, a veces non, e a veces os músicos tamén son moi libres, e lle fan cambios, e lle fan cousas, non?
Porque precisamente eu opino que a partitura